Aproveitou todo o que tiña que aproveitar. Está fallando. O Compos tivo dous derbis para meterse incluso nese cuarto posto, pero empatou a fin de semana pasada diante do Coruxo e volveu a empatar esta fin de semana contra os Somozas. E iso que saiu a por todas, Somozas e Coruxo, en teoría equipos que xa teñen os deberes feitos, pero bueno, o Compos non soubo rematar esa remontada que parecía que podía chegar en estes partidos chave. É que vai moi no límite, non? O sí. Compos cada partido que non gaña. Pero tiña aí Tito. Sí, por suposto. Sobre todo, vamos a ser así, realistas. Non pensábamos que tanto Logroñés como Guijuelo fallarán claro, tanto e tan Logroñés seguido. Contra Celta B, pero o Guijuelo fallou esta semana contra o Lealtad. Sí, un equipo que está... no fío da navalla. Estamos a ver oportunidades para ambos os dous equipos, ben é certo. O Compostela expuxo máis, pero como sempre o Somozas chegando con moito perigo. Aquí de feito anularon esta xogada a Estefan por un fora de xogo parece que inexistente. Chegaría sido cada xornada destacamos a portería dos Somozas, Portería dos Somozas, teño aquí o dato, Carlos. 448 minutos sen recibir un gol. É que son un salto de calidade tremendo, claro. Home, creo que Marc é un gran porteiro para a categoría, sin dúbida. E aí estamos a ver esa xogada, que despois protestou Yacín, pediu penalti, 0-0, gran oportunidade perdida pro Compostela. Ten mérito que competiramos hoxe tamén contra un equipo que se xogaba tanto como Compostela. Como decía antes do partido, para nós tiña un significado diferente este partido, y bueno, dos de valor o punto como competitivo equipo. Y hemos estado ahí hasta el final. En la primera parte hemos tenido muy claras para adelantarnos por Mensa, dos cabezados también de Yacín. No las metes y el fútbol, pues, son goles. Hemos querido, hemos ido, las hemos tenido y no ha podido ser.